Cambiamos agora de asunto e centrámonos na vivenda. A Xunta pide ao Goberno Central axilidade para poder convocar as axudas do Plan Estatal que esta semana aprobou o Consello de Ministros. Nunha entrevista na Radio Galega, a conselleira de Vivenda insistiu na ineficacia da declaración de zona de mercado residencial tensionada, unha declaración coa que conta en Galicia, A Coruña e dende esta semana tamén Santiago de Compostela. María Martínez Allegue considera que o Plan Estatal de Vivenda chega tarde porque tiña que estar xa en vigor a comezos deste ano. Ademais, asegurou que aínda se van atrasar uns meses as axudas porque non se formalizaron os convenios coas comunidades autónomas. Por iso, pide axilidade ao Goberno Central para poder convocar as axudas canto antes. Temos 80 millóns de euros desa financiación e cofinanciación nos orzamentos do 26 que non podemos convocar porque non temos o plan estatal aprobado e formalizado os convenios. Por lo tanto, pedimos dilixencia e axilidade agora que xa se levou a Consello de Ministros para formalizar os convenios o antes posible porque Galicia quere convocar esas liñas de axudas. A titular de Vivenda tamén reiterou que o plan estatal claramente invade competencias o blindar a cualificación de protección pública. En canto ás zonas declaradas como mercado residencial tensionado, a conselleira cree que a declaración está a ter efectos contrarios aos que se buscan. Foi declarada na cidade de Coruña en agosto do pasado ano. En xullo se formalizaron contratos de alquiler, preto de 800 contratos de alquiler formalizados no mes de xullo do ano 25. Este mes de febreiro do ano 26 son apenas 350 contratos os que se formalizaron. Do mesmo xeito, Martínez Allegue detallou algunhas das medidas que a Xunta está a pôr en marcha en política de vivenda, como elevar o límite económico das familias para acceder á vivenda protexida ou reservar un cupo para as persoas entre os 36 e os 45 anos con fillos menores ao cargo. Precisamente este acceso á vivenda é un dos principais retos actualmente e hoxe queremos pôr foco tamén na hipoteca emocional. Ese peso que senten os mozos ao ver, por exemplo, que os prezos non deixan de subir. De media, o metro cadrado en obra nova sitúase xa nos 2.000 euros, o que dificulta que poidan mercar unha vivenda. E se lle sumamos a sensación de cumprir anos e obxectivos, pero non conseguir independizarse, isto provoca que máis da metade dos novos sufran ansiedade ou estrés. O resultado, só un de cada 4 menores de 30 anos logra emanciparse cos seus propios recursos. E, sen un piar básico como a vivenda, os mozos séntense tamén inseguros. Siria Soengas. Sí, está demostrado que a situación actual no mercado da vivenda xera un impacto negativo na saúde mental de moitos mozos. A vivenda é un piar fundamental para o noso benestar emocional e os problemas que moitos afrontan á hora de mercar ou alugar xeran un estado de incerteza continua que desemboca en ansiedade, frustración e desgaste psicolóxico. É o que se coñece como hipoteca emocional. A situación que a persoa tende non a acadar unha base de seguridade mínima e que paraliza tamén moitos proxectos vitais porque non ter unha vivenda complica facer plans a futuro. O acceso á vivenda é un dos principais crebacabezas da poboación española, especialmente entre a xente nova que afronta alugueiros moi caros e dificultades para acceder á compra, unha situación que afecta negativamente á saúde mental de moitos. Ven moita xente que quere arrancar a súa vida, independizarse e tal, e si que teñen dificultades para encontrar, porque claro, non teñen aforros e ora, pois polas condicións que piden, pois é difícil a veces encontrar. Por lo tanto, é normal que teña unha relación tan forte ca frustración, ca ansiedade, con todo este tipo de sintomatoloxía. Son moitos os que non poden independizarse sen a axuda económica das familias e hai quen se ve obrigado a compartir piso para poder afrontar o pago do alugueiro ou mesmo volver ao domicilio familiar. Unha situación que implica na práctica a paralización dos proxectos vitais a futuro. É que penso que todos tiñamos esa ilusión de independizarnos así que acabamos a carreira, encontramos o noso primeiro traballo, ahora ponse máis complicado, porque tamén a vida tamén xa está máis cara. É simbólicamente o lugar a partir do cal poder construir unha identidade, un proxecto vital, e se todo eso está bloqueado ou está impedido e de moi difícil acceso, estamos impedindo pois cousas moi básicas precisamente na persoa. Segundo os datos recollidos no barómetro da vivenda, o 52% das persoas entre 18 e 29 anos sentiron estrés ou ansiedade á hora de buscar vivenda. De aí que non nos extrañe que o acceso á vivenda sexa a principal preocupación entre os mozos españois segundo as enquisas.